na USC, é doutora pola Universidade do País Vasco, realizou a súa tese no Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, e o seu traballo, que está encuadrado nos estudos críticos do patrimonio, vamos ver se iso agora funciona, centrase na análise feminista dos procesos de patrimonialización en termos, e das transformacións da paisaxe, a poboación, a economía e as artesanías. Seguro que xa coñecedes o seu traballo. Foi Premio Miquela Portilla, maior tese sobre estudos feministas, Premio da USC, Introducción da Perspectiva de Xénero na Investigación, e de que nos vai falar hoxe é de, o título da súa participación é Outro máis, unha lectura biopolítica do desastre do prestigio. Entón, cando queiras, agora. Genial, moitas grazas. Vou estar bastante pendente do texto, vale? Para non perder un pouco o fío, tamén a lingua, vale? Non perder a idea, vale? Teño aquí preparado un poquinho o que quero dicir. Como dixo o compañero, son antropóloga, en antropoloxía e tamén noutra disciplina. Isto non va ni para atrás. En antropoloxía... ¿No funciona con...? No. ¿Y con PDF no funcionará eso? Claro, igual lo puedes pasar. Pero es que non podo nin abrir o PowerPoint para transformarlo en PDF. Cerra o Chrome directamente e volve a abrir. Antropoloxía e tamén noutra disciplina, os silencios, as ausencias teñen un gran valor. O que falta, o que non se di, os ocos da información teñen tanta importancia ás veces como un sonoro e largo discurso. Sabémolo ben, pero é difícil decatarse deste valeiro se non van na súa procura, precisamente porque moitas veces este silencio, detrás deste silencio hai unha acción deliberada dende instancia de poder para invisibilizar ou destruir estas trazas, esa memoria, esa ruína negativa ou incómoda na nosa historia, como analiza o historiador Trujillo, e, a súa vez, producir un novo réxime de verdade e positividade capitalista ao redor das mesmas para substituir esta incomodidade. Polo tanto, podemos falar de actos de desaparición ou borramento do signo de existencia ontolóxica en desastres como do Prestige, así como dun progresivo borramento da memoria colectiva, construíndose pola contra unha nova verdade máis positiva e máis bonita. E isto fai o labor da antropoloxía e a interpretación moito máis difícil, prácticamente imposible. Quería contar que entre o ano 2012 e 2015 fixen o meu traballo de campo para a miña tese de doutoramento, que é este tocho que tedes aquí. Fixen unha tese, o traballo de campo. Unha tese centrada na análise feminista da Costa da Morte e pasaba por análise da economía informal, como foi construída a paisaxe da Costa da Morte e, digamos, remataba focalizando nas artesanías textís da Costa da Morte. Pois, seguindo a metodoloxía propia da antropoloxía, fun vivir a Camariña e a Muxía tamén, bastantes meses, e logo fun combinando visitas curtas, períodos curtos. En total, teño un diario de campo de máis de 500 páxinas, 40 horas de entrevista, 2.500 fotografías, varias horas de grabación de vídeo, e non sei se vos lo podedes creer, pero non hai nin unha mención ao desastre do Prestige. Quero dicir, só pasaron 10 anos dun dos maiores desastres medioambientais na historia e non tiña ninguna evidencia, ninguén que me dixera unha soa palabra do que ocorrera, nin rastro na zona cero, nin puiden recordar esta frase do realismo máxico do país dos fíos de plastilina en estiramiento vertical. Nin puiden interpretar estas feridas que están presentes na Costa da Morte e, de feito, cheguei a normalizar que o meu fillo, bebé, recén nacido nese momento, cada vez que íamos á praia, acabara con algo negro pegado na súa pel. Cheguei ata normalizar ese feito. Só decateime desta ausencia cando, unha vez pechado o traballo de campo,
empeza a escribir a tese, volvín a escoitar esta entrevista, non? Sobre economía, da zona, volvín a escoitar unha destas entrevistas. Nesa entrevista había unha serie de críticas moi retranqueira, pero moi amarga por parte de algunhas artesás mariscadoras que, como tiña a intención posta noutras preguntas e tamén non manexaba moito galego nese momento, pois non suben interpretar nese momento. Pero logo, ao escoitala de novo, falaban dunha especie de parálise que afectara aos seus homes e outro mariñeiro, dunha extraña enfermidade que lles afectou e que tiñan síntomas como a resignación e a desmovilización. Que elas estaban totalmente desesperadas cos seus homes. Preocupeime, de feito. Volvín a escoitar outras entrevistas e outros traballos previos no 2011 que fixen na zona. Noutra ocasión falaban de mozo, de moza, estranxeiros que viñan a axudar, algunhas tiñan contacto con ele, falaban de diñeiro, de congeladores cheos de comida, repartidos de maneira que se beneficiaran algúns, mentre outros padecían, da curiosidade que lle provocaban novos negocios que abrían, hotéis, restaurantes que medraron nos últimos tempos. Entón, escoitei esa expresión que fixo o clic. Outro máis. E puiden tirar dese fío e ir enchendo eses valeiros que non tiña moito significado para mí nese momento. Dime de conta da existencia dun conflito social estrutural, pero soterrado, calado, deses efectos biopolíticos e a longo prazo do prestige e a súa xestión e que poderían perfectamente digamos, encaixar na postura de Naomi Klein cando fala do capitalismo do desastre e da doutrina do shock. A continuación vou a repasar algunos destes pasos na xestión da catástrofe, que seguro que saberedes mellor que a min, que remataron non só borrando, senón tamén producindo unha nova memoria e convertendo a catástrofe do prestige nunha nova oportunidade de mercado. Teño que dicir que o nome da Costa da Morte, como se di agora, non é random, non é un nome posto así por calqueira cousa. Históricamente houve moitos naufragios nesta zona, especialmente dende os anos 70. Están a producirse accidentes contaminantes cunha regularidade inquietante. Digamos, hai pouco, de feito, temos outro barco, non? Que ameaza. Apropiándome desta retranca, poderíamos dicir que o corredor marítimo fronte á Costa da Morte é o Camiño de Santiago, o que os xacobeo os desastres ambientais, cos seus miles de peregrinos, pero sen tanto diñeiro nin regulación. Tal é a cotidianeidade que en ocasións chegan a solaparse mareas negras e indemnizacións. Por exemplo, polo desastre do Urquiola, no 76, cobráronse 17 anos máis tarde. Polo mar Egeo, do 92, as compensacións cobráronse a partir do 2002, moito despois de que ocorrera o desastre do Prestige. A velocidade no cobro do Prestige, que vou falar un poquinho máis adiante, foi algo que non tiña precedente. Digamos, non houve ningún precedente de que se cobrara con tal velocidade esas compensacións. Como sabedes, o Prestige foi o último desta cadea de desastres que converteu a Costa da Morte na zona cero dunha catástrofe de dimensións monumentais. Unas horas despois de dar o Mayday e con todas as condicións meteorolóxicas en contra, as autoridades decidiron revolcar nese percorrido zigzagueante, primeiro cara ao norte, cara a Francia, despois cara ao sur, despois cara ao leste, para logo, en fin. Seguía seguindo unha estrategia que non pode senón definirse como afastar o problema ou, como se di no meu povo, tirarlle o problema ao vecino, non? Por non dicir botarlle outra cousa. Nese primeiro día tamén foi moi importante a estrategia de minimizar a magnitude do desastre e ignorar todas as recomendacións
de acreditados expertos na materia, como, por exemplo, as recomendacións que viñeron dende o CSIC de Vigo, que foron silenciados e, de feito, gravemente censurados e prexudicados no seu traballo, e isto daría para outra sesión. Así que, en lugar de pechar unha ría e conter a vertedura, que era a proposta, a magnitude do desastre converteuse nun dos peores desastres medioambientais polo tipo de fuel, pola cantidade e pola extensión, non? E, finalmente, fundiuse nun dos peores sitios posibles, nunha fosa oceánica a 4.000 metros de profundidade cerca da illa Cíes, onde o traballo realmente é moi difícil. Ai, perdón. Como contan distintos estudos sobre a psicología social, os desastres producen confusión, trauma e sensación de perda de control sobre a vida cotiá no curto prazo. Pero no longo prazo provocan estrés crónico e unha disrupción social, chámase, unha disrupción, unha quebra no social, no ámbito social. Isto é especialmente salientable en lugares altamente dependentes de recursos naturais, como, por exemplo, se comprobou en comunidade nativa americana, nativa de Alaska, despois do desastre do Exxon Valdez. É precisamente este shock, esta ruptura do social, do colectivo e do status quo, o que crea un escenario onde se poden desenvolver medidas económicas impopulares, novas oportunidades de mercado e capturar votos, o que se chama capitalismo do desastre. No primeiro momento do desastre do Prestige xa comezou unha estrategia encamiñada a incrementar o shock, a parálise e a ruptura do social. Os primeiros momentos foron de desinformación, de negación e minimización do que a xente estaba vendo cos seus propios ollos, o que impediron crear un consenso social sobre a magnitude e a urxencia de intervir. En lugar de crear o que se chama unha comunidade terapéutica ou unha comunidade encamiñada a enfrontar o problema, creouse unha comunidade corrosiva que puña en cuestión ou que negaba o que estaba a suceder diante do seu soño. En moitos casos foron as mariscadoras as que saíron dende o primeiro día a protexer o seu areal, o seu medio de vida, coas mans espidas e sen protección, porque non se sabía nada realmente da toxicidade. A primeira en sufrir tamén problemas de saúde. Pero, noutro caso, algúns mariñeiros quedaron paralizados esperando indicacións do goberno, esperando os técnicos da Xunta e a que lle dixeran algo a confraría, moitas afíns ao goberno do momento, baixo a promesa de interesantes subvencións que estaban por vir e agravando nese momento crucial as consecuencias da catástrofe e permitindo, como me dicía algunha xente, que o chapapote entrara ata o fondo da ría de Fisterra, ata o Sardiñeiro, a cada recuncho da Costa da Morte. A parálise, a espera, a resignación foi un dos primeiros efectos biopolíticos do Prestige, ou do manexo do Prestige na Costa da Morte. As comparacións son odiosas, pero esta parálise quedou en evidencia cando se miraba a confraría da Rías Baixas, que poucos días máis tarde actuaron precisamente como unha comunidade terapéutica ou, digamos, trataban de manexar a situación dun xeito cooperativo e cos seus propios medios. Pero o que máis evidenciou esta parálise foi a chegada de persoas voluntarias de distintos lugares e nas entrevistas as mulleres me contaban, pois como vedes aquí, me contaban como os mariñeiros sentáronse a velas vir. Esperaron a que viñesen os de fora, que non comenzaron a limpar ata que chegaron os primeiros voluntarios. Algúns autores falan dun suicidio voluntario do sector pesqueiro e mariñeiro. E quizás isto é precisamente o que se pretendía.
aproveitar o desastre para acabar con bellos réximes económicos e inducir novo mercado. Neste caso, era preciso unha reconversión pesqueira. O autor Miguel Anxo Murado, moi interesante, no seu libro Outra idea de Galicia, propón que a idea que se ten de Galicia no resto do Estado é como unha terra virxe, verde, natural, non industrializada, e Galicia constrúese como unha especie de paisaxe inocente, unha paisaxe feminizada, onde o Prestige simbolizou unha mancha, unha especie de violación da nosa terra nai. Deste xeito, un día máis tarde, comenzaron a chegar miles de persoas voluntarias dende distintas partes do Estado, do estranxeiro, e propiamente de Galicia, e na Ponte de Decembro xa eran unas 10.000 persoas sen medio nen recoñecemento. Esta chegada masiva, a xente limpando, a pele espida, aquela sustancia negra, foi a mellor forma de construir a catástrofe, construir unha idea de catástrofe para a xente local e tamén construirse, digamos así mesma, como comunidade de afectados por unha catástrofe, como víctima fronte á destrucción, a deconstrucción e a desinformación que se pretendía. O construirse como víctima ou afectada por unha catástrofe, o mesmo que para unha enfermidade, vale? É o único punto de partida para recuperarse do shock. E iso precisamente era o que estaba tratando de evitarse. Con estas vilas, aínda baixo un estado de shock, chegaron centos e miles de persoas, en algunhas ocasións foron interpretadas como un problema engadido porque necesitaban infraestructura e servizos. En lugares como Camariña foron as mulleres as que se encargaron de dar de comer, buscar aloxamento, de todas as tarefas de cuidado. Noutros lugares sabemos que foron rexeitados e mesmo criminalizados. Pero en termos xerais, esa marea branca foi a cara máis amable da catástrofe. Unha cara amable que, ademais, traballaba gratis. E serviron tamén para poñer a Costa da Morte no mapa, como dicían no momento algúns políticos. Neste sentido, iniciouse unha nova forma de xestión das catástrofes, xa que o voluntariado fixo un traballo productivo, non remunerado, dende o paradigma da solidaridade, o cuidado e o cariño pola natureza, que rentabilizaron e capitalizaron as administracións. Estas doazóns de traballo voluntario, de traballo de cuidado desvalorizado, ou escasamente valorado, eso, de forma gratuita, e que se fai por amor, e que finalmente é capturado e aproveitado polo sistema capitalista e patriarcal, é un mecanismo ben estudado dende a economía feminista. Esta delegación de funcións das administracións na comunidade local e voluntaria, que algunhas veces se disfraza co discurso da resiliencia e do empoderamento, coidado con comprala. Con todo, a limpeza do Prestige foi a máis costosa da historia, a pesar, digamos, deste traballo voluntario. O voluntariado traballaba e consumía nas tendas locais, supoñendo para a economía local unha nova entrada de diñeiro. Pero é que tamén este desastre e o voluntariado serviu para poñer o foco dos medios neste recuncho de Galicia, pouco coñecido dende a miña perspectiva de outro lugar do Estado, non? Na súa gastronomía, no seu produto, nas súas empresas. Esta foi unha especie de campaña de marketing turístico que puxo a Costa da Morte no mapa e que iniciou unha liña moi interesante de turismo do desastre e, a partir de entón, unha liña moi potente de terciarización da economía local cara ao sector servicio e o turismo. A rápida intervención do voluntario, do exército, das empresas, borraron ese signo de existencia dun problema.
aínda que quedaran trazas, borraron rapidamente eses signos máis visibles. O non quedar... Eso, poucos meses despois, estes signos parecía que o problema xa estaba resolto. Pero o máis interesante é que económica e turísticamente acelerouse o proceso de apertura de praia e caladeros, de tal xeito que non se sentiran os efectos negativos na economía local e, moi especialmente, para que non se deteriorara a imaxe positiva creada gracias a esta marea blanca. A idea xeral que quedou despois é que cando abriu a pesca, digamos, abriu a posibilidade de pescar, poucos meses despois había moito máis peixe. Digamos, o mar xa estaba totalmente recuperado e xa había máis peixe. Os voluntarios volveron no verán seguinte como turistas a pasar as vacacións, a xente coñecía máis os produtos da Costa da Morte e, finalmente, tamén económicamente, foi unha campaña moi rendible para algunhas persoas. Outro punto. Esta xestión da catástrofe, como se aquí non houbera pasado nada, caracterizada pola desaparición do Estado e das administracións, desembocou na creación da Plataforma Civil, nunca máis. En realidade agrupaba máis de 250 organizacións, e aquí de novo sabedes moito máis que a min, de todo tipo. En certa medida visibilizou esa disconformidade empregando distintas canles como a creatividade, verdad? E tamén xerou grande expectativa a nivel político, especialmente en vistas ás eleccións locais e autonómicas que serían o seguinte mes de maio. Con todo, e como sabedes, algúns dos responsables políticos revalidaron o seu cargo. Algúns achacan este comportamento ás inercias clientelares históricas, pero, por suposto, tamén actuouse de maneira, digamos, para legitimar unha plataforma por todas as canles posibles. Moi rapidamente asociouse este movimento con tendencias radicais e violentas. Nesa época, o mal maior era ETA, polo que acusaron textualmente a nunca máis de batasunización. ¿Vale? De batasunizar, incluindo, digamos, nesta batasunización a agrupacións tan pouco sospeitosas de estar nesta contorna como AMPAs e grupos deportivos, ¿no? De seguro que hoxe a estrategia pasaría por asociar nunca máis co financiamento de Venezuela, Irán ou Al-Qaeda mesmo, ¿no? Localmente tamén estaba traballándose nesta fronte, tratando de desmobilizar e perseguir o descontento. As redes solidarias e voluntarias que axudaban o voluntariado e mesmo que non usaba limpiar voluntariamente. Acusábanlle de pertencer a ETA polo simple feito de limpar o chapapote. Un exemplo clarísimo deste intento de desmobilizar o movimento Nunca Máis é que o director xeral de Educación prohibiu aos colexios públicos de Galicia exhibir material desta plataforma, evitando deste xeito traballar positivamente e curar feridas de cara á superación do shock e a construción dunha comunidade de afectados novamente, que é o que recomendan todos os manuais de educación para o conflito. Uso este concepto de produción destructiva porque non me gusta o de destrucción creativa, vale? Na liña do que propón Naomi Klein, os desastres crean unha tábula rasa. Destrúen o escenario social previo e constitúen oportunidades para desenvolver medidas económicas impopulares, estou repetindo, novas oportunidades de mercado e producir novas narrativas sobre a nosa identidade. Neste sentido, as liñas de subvencións chegaron moi cedo, como dicía antes. Se o do Mar Egeo comezou a cobrarse 10 anos despois e viña pola parte do FIDAC, do Fondo Internacional de Indemnización de Daños
debido á contaminación por hidrocarburos, o do Prestige tardou 5 días en chegar. Empezaron a cobrarse o 18 de novembro. É directamente do goberno central e autonómico o que leva a miña mente perversa a pensar nunha especie de clientelismo político do desastre. A sensación xeral é que as subvencións repartíronse entre pescadores, armadores e comerciantes na liña política da confraría de pescadores que xestionaban directamente estas axudas, deixando moita xente que vivía do mar. Isto serviu para calmar a simpatizantes e manter o voto fiel. Curiosamente, a sensación que hai é que foron excesivamente xenerosas, xa que supuñan en moitas ocasións unha entrada de diñeiro maior da que se gañaba traballando no mar. Este diñeiro serviu para incrementar a desigualdade e fomentar a corrosión do social. Eses coches novos, esas casas reformadas, esas xoias, seguen a recordar o desastre e o trauma para algunha familia que non foron beneficiadas e crean unha nova caste que en Alaska, seguindo, digamos, facendo unha comparación con o Exxon Valdez, chaman spillionaires, ou, digamos, xente que fixo diñeiro por esa vertedura. Tamén na letra pequena de algunhas destas subvencións implicaba dar de baixa aos barcos e así colaborar nesa gran transformación do sector primario pesqueiro da Costa da Morte nunha zona dedicada ao sector servicio. Deste xeito, outras persoas investiron estes cartos na creación de pequenos hotéis, restaurantes, casas rurais, etc., que nos anos posteriores medraron con loseta. E que me decide do chamado Plan Galicia de Aznar, que foi anunciado só 3 meses despois da catástrofe? Un suposto plan de emerxencia cun forte investimento en grande infraestructura na Costa da Morte, digamos, que prometía ter efecto a 15-20 anos. Froito deste plan, na actualidade, temos unha serie de cadáveres arquitectónicos megalomaníacos, como unha autoestrada, non sei se está aberta, un paseo marítimo en Muxía, o campo de golf, o porto deportivo que non ten barco deportivo, e un magnífico parador. Moita xente deixou o seu barco para ir á construción ou ben dedicarse novamente ao turismo e ao sector servicio. O nivel perceptivo da catástrofe tamén foi moi interesante. No barómetro do CIS de decembro de 2002, o desastre do Prestige foi considerado o terceiro dos problemas de España, despois do paro e, por suposto, de ETA. En xaneiro xa caeu o 5º posto nas nosas preocupacións. Para novembro de 2003, un ano máis tarde, o Prestige xa era un problema menor que afectaba só o 0,01% da poboación que participou nesta enquisa, aparecendo a guerra de Irak como a maior preocupación. Realmente, o Prestige durou moi pouquiño nos informativos estatais, xa que apareceron problemas novos e máis urxentes e considerados tamén como máis importantes. A nivel local tamén se fixeron este tipo de enquisa dende a psicoloxía social e como era o afrontamento do desastre a nivel local. Curiosamente, a xente da Costa da Morte daba menor importancia ao desastre que as persoas voluntarias que estaban ali e que tamén foron entrevistadas. E tiñan menos claro de quen era a responsabilidade do desastre. Un ano máis tarde, o Prestige tamén, repetiuse esta investigación e o Prestige tamén desaparecera como preocupación na Costa da Morte. E cando preguntaba novamente
quen era responsable da catástrofe, tamén quedaban de novo diluída a responsabilidade nunha nova maraña de acusacións. Vale? Conclusións. Todo o que vos contei e o que calei constitúen parte dese efecto do prestige. Porque nun desastre non só hai dano físico e medioambiental, que por suposto, senón tamén social, cultural e político, que poden constatarse con máis ou menos dificultade, sobre todo no longo prazo. Entre as consecuencias desta xestión da catástrofe dende o capitalismo do desastre, dende esta produción destructiva, destaca que 17 anos máis tarde está deixando de ser vista como un desastre, estáse contemplando como algo bo e positivo por todas as vantaxes e beneficios que trouxo colateralmente. Tal foi a intensidade do traballo biopolítico neste caso, tal foi a produción dun novo réxime de verdade que se está dando un xiro copernicano, polo que mentre van apagándose as voces que claman nunca máis, que facemos, digamos, este tipo de evento onde estamos pouquiñas persoas, van medrando aquelas outras voces que van pedindo que suceda outro máis. No escenario de crise económica xa crónica que temos, escoítanse estas expresións en persoas que foron no seu momento afectadas pola desmovilización, pola pasividade, pola dependencia clientelar e a marginalidade inducida, que esperan que nas súas costas suceda a seguinte catástrofe e que, como dicen, como efecto colateral, termine abrindo eses novos nichos de mercado para empresas privadas e que, como o prestige, termine traendo máis prestixio á zona. Contemplo este exercicio como a culminación máis perversa da enxeñería políticas que se desenvolveron na zona despois da catástrofe do prestige, unha expresión desa micropolítica da dependencia, do afianzamento dunha dependencia, dunha resignación que no seu conxunto podemos dicir que debuxan un cadro abstracto típicamente tardocapitalista.